viaxando no tempo cara a historia, pero desta vez para a parte máis descoñecida da historia de Galicia. Un libro de Anselmo López Carreira que expoñer e explicar o pasado do noso país, as máis das veces ignorado polos propios habitantes, por nós, por os galegos. En apenas 300 páxinas, Anselmo López Carreira quere explicar unha historia descoñecida que pouco se aprende nas escolas e que, cando se estuda, se fai en relación a outras historias. En xeral, a historia de Galicia é descoñecida, porque en realidad o que é descoñecido é a existencia dunha historia propia de Galicia. Entón, pois sí, pode ser coñecido que pasou durante a Guerra Civil en Galicia, pero xa non se sabe tanto como foi ese período, como foi o 36 en Galicia, porque entón en realidad non habría que falar de Guerra Civil, habría que falar simplemente dun golpe de Estado. A historia de Galicia de Anselmo López Carreira quere ser amena e rigorosa e contribuir a resolver as incógnitas do pasado. Toda a historia está chea de interrogantes, porque además en cada época diriximos preguntas distintas á historia, e entón aquelo que xa se sabe da historia desde unha perspectiva posterior presenta lagoas. A historia de todas as sociedades está chea de lagoas, pero a nosa historia de Galicia é unha historia particularmente descoñecida. E para López Carreira os interrogantes comezan mesmo na identidade dos habitantes dos castros, a ignorancia sobre a monarquía sueva, a negación do reino de Galicia ou mesmo a escasa información sobre os movementos irmandiños. Da lectura do libro despréndese, por exemplo, un trazo común na nosa historia, a preponderancia da Igrexa na sociedade galega dende o reino suevo ata os nosos días. E ao longo de todo o antigo réximen, a Igrexa galega é o piar, o elemento máis forte que hai en Galicia por encima da aristocracia, e así chegamos pois ata o famoso saúdo o brazo en alto dos bispos galegos saindo da Catedral de Santiago en apoio do franquismo. O libro fala tamén de fracasos, dunha burguesía que non foi quen de actuar como suxeito político. En todo caso, a historia convida a memoria. Un pobo que descoñece a súa historia, pois en realidad descoñece o seu presente, porque o presente é o cúmulo do pasado, é o cúmulo da historia que queremos proxectar ata cara ao futuro. Malamente podemos proxectar nada cara ao futuro se non temos esa bagaxe. Edición Xerais publica unha historia de Galicia que quere ser nacional. Recta final do zigzagueirado de hoxe e chegan aquí xa as curtas con Moncho Lemos. Moi boas noites. Hola, que tal? Como estamos? Moi boas noites. Que nos traes hoxe? Pois hoxe vamos a hacer un pocoño de revival audiovisual, vamos a situarnos no ano 2008 e vamos a recuperar unha... O dos suaves e dixentes que vamos. Claro, sí, porque además estáste contando, además isto de dos suaves, unha canción que puxemos, que se utilizan nas escolas para a poesía de José Agustín Goitisolo. Bueno, pois a historia tamén ten moito que ver co seguinte cortometraxe, porque que pasaría, é unha destas, hoxe trouxe unha desas curtas que xogan cunha pequena gamberrada, pero cunha distopía, non? Que pasaría se un día saíramos a buscar cogumelos, ahora que estamos no tempo de buscar cogumelos, e de pronto nos atopamos con Alfonso X Sabio. Este é o planteamento de saída desta cortometraxe. Originalidade, ocurrencia, é unha corta, o propio director cando presentou este traballo naquele momento decía que era unha corta alucinóxena, e que o traxe de Alfonso X Sabio que imos a ver na corta, pois así está feito, bueno, con este formato propio dos traballos amateurs, pero ten así un punto de originalidade. A corta naquele momento fora moi premiada porque polo que significaba de defensa da lingua galega, e además hai que recuperar un poquinho a figura de Alfonso X Sabio, non? Este personaxe pois que lle gustaba, que lle encantaba a astronomía, a historia, e que supoño que se naquele momento existira o cine, o audiovisual, eu creo que sería un auténtico apaixoado do audiovisual. Por eso esa conexión e a recuperación deste personaxe, esta historia, sobre todo estos amigos que rinden este tributo con esta pequena fantasía a unha cortometraxe realmente apetecible dun director moi interesante como é Pablo Penedo, que demostrou ter moitas ganas e que fronte a esa falta de medios, hoxe en día é máis fácil facer cortometraxe, pero hai 5 anos a tecnoloxía non era a mesma que hoxe en día. Claro, entón aquel momento este entusiasmo que demostra Pablo nesta historia, que atravesa a poner un personaxe histórico en un momento buscando cogumelos, pois a verdade que era moi ocurrente, e así foi recoñecido neste concurso, neste certamen. Entón creo que pode ser unha boa contraportada para o sea, quedamos co legado de Alfonso X, de Pablo Penedo. Gracias, Moncho. Gracias a ti, hasta a vindeira semana. E a todos ustedes, pues eso, invitamos a quedarse con nos con esta curta e agarramos na próxima emisión.
vostede? Eu son un dos reis máis importantes da historia. O rei Arturo. Que rei Arturo nin que catro gaitas. Eu son o gran Alfonso X o Sabio. De verdade que non vos soa o meu nome? A mí sí que me soa. Bueno, menos mal. Eres o tipo que escribía poemas, non? En primeiro lugar, eu non son un tipo, son un rei. En segundo lugar, o que eu escribía eran cantigas. Tampouco sabedes o que é unha cantiga? Non. Pero quen é o sograr máis importante desta época? Sograr? Los Santos e Martín Codas levantar a cabeza. Pero de onde sodes vos? De por aquí. Pero sodes galegos? Sí. Coñecedes a historia da vosa terra, as vosas raíces, a idiosincrasia do povo galego. Bueno, Por riba. Home, algo sí. E a lingua? Non se fala moito. Que me contades? Que lle pasa? pois agora non se fala moito. Só dentro das familias e nas aldeas. Pensar que no meu tempo era a lingua da cultura. Por que non nos recitan unha desas cantigas? Sí! Eso. Non, vos non queredes escoitala. Sí, de verdade. Ben, vexamos. Do que diz a mala xente, porque sono de seu bando, e que ando e lo ando, e por ela vou trobar. Porque metan me gradecen, meus cantares es meus sones, e razones e tensones, que por ela vou criar. Aquelones corazones, que van por el buscar. E por que non usades a vosa lingua máis a miúdo? Por vergoña. Falta de costumbre. Por desconocemento. Pero saberedes palabras en galego. Sí. A ver. Paquiña. Estrela, lúa, ¡Carallo! Que pasa, que tamén é galego? Mesiña. fiestra, xeo, Repolo, Cochiño. xuguete, arraiar, rapaza, Meniño. esticar, polvoreta. pataca. Amiguiño. É que eu son de fora, pero fixen o cursiño. Pois non o facedes nada mal. Sí, bueno, é que todo o mundo fala castelán. Pois que usen o galego. Case unha lingua. Non se trata de impor, amigos, senón de concienciar. Inclinádevos. Por qué? Porque estades ante un rei. Faced o que vos digo. Eu, o rei Arturo, Alfonso X o Sabio, nomevos cabaleiros defensores da lingua galega. Agora ide e esparcide a semilla da nosa lingua. Pero como o faremos? Por onde empezar? Unha vez alguén dixo que para tomar a dirección correcta hai que seguir o camiño de losas amarelas. Losas amarelas? Seguro que estos cogomelos son alucinóxenos. Because